Coa adrenalina disparada, os aloitadores son a figura máis admirada de toda a rapa. Forza e intelixencia son os elementos esenciais para impoñerse ás bestas. Curtidos dende cativos, os aloitadores reivindican unha relación, un vínculo de sumo respecto co animal. Polos cabalos o que sentimos é moito amor e moito respeto. Para entrar en curro, en realidad, non fai falta ninguna característica especial física, porque a base é a técnica. A técnica consiste en que unha persoa salta arriba, cabalga un pouco para cansar o cabalo, venlle outro a axudar, cruzan a besta que é agarralada queixada pola parte de abaixo e outro no rabo desequilibra para que poida ser rapada. É unha besta de 300 e pico kilos, pois ten unha forza impresionante e digamos que o que vai ao rabo desestabiliza o equilibrio ao cabalo e evita que os que van diante sufran tanto. E incluso tiralo ao chan se fai falta. Sobre todo que baixan a cabeza, tens que a veces tirar ao chan para poder ter dominada ou senón andas arreando todo o rato e reventate directamente. Corres un risco moi grande ao entrar aí. Sabes que entras enteiro pero non sabes como vas a sair. O que empeza axudando no monte e despois no curro empezando cos bichos pequenos e apartándoos para que non se fagan dano no proceso da rapa. E enseñanche o respeto que tes que ter porque non é xogar por xogar porque ao fin e ao cabo podes levar un golpe moi forte. As mulleres teñen unha labora importantísima e a maioría das actividades que se fan no curro a nivel organizativo están levando elas e aparte hai rapazas que aloitan e que o están a facer moi ben. Antes, sinceramente, era unha festa un pouco machista e o papel da muller estaba relegado a estar na casa, era o día de festa, tiña que facer as comidas e ocuparse un pouco da casa. Según un momento que había rapazas que decían nós tamén queremos aloitar. E entón, pois, bueno, ao final empezamos pouco a pouco, unhas cantas e ao final, pois, moi ben. Necesitas forza. E neso as mulleres hai que recoñecer que non temos tanto. Entonces necesitamos un pouco de axuda. Eso hai que recoñecelo sempre. Cando foi a guerra, pois, como non estaban os homes no pueblo, pois as mulleres tiveron que facerse cargo de facer a rapa e rapar as bestas elas soas. É unha cosa que te tira. Se non te tira, por moito que queiras, nada. Entonces, pois, é unha cousa que levamos no sangue e saemos.